Santiago, sí. De cando en vez gústame chamar a este home para falar de libros e para escoitalo, porque moitas veces hai que aprender a escoitar os demais. E a min, unha das persoas que me gusta moito escoitar é aquí Calvarellos. Quique, benvido. Que tal, hola. Claro, despois desta loa que che acabo de facer, a ver como mantemos a conversa. Deixasme calado. Claro, non vas a atreverte a dicir nada despois disto. Gústame moito Alvarellos porque supoño que todo aquel que monta unha editorial o seu fin é vender libros, non? Sí. Pero non a calquer prezo. Claro, claro. Hai un componente, como no xornalismo, hai un componente moi personal de que un quere facer empresa cos contidos que lle gustan, non? Tamén, por suposto, a vida de editor é unha vida que exixe bastante austeridade e hai que saber combinar o que a un lle gusta co que un pode pensar que pode vender, non? O que pode chegar ao público, non? Hai que coñecer, eso é o máis difícil tamén, coñecer o público. Pero eu supoño que ata agora, moi poucas veces, si existe algunha, tampouco queremos que entremos en detalle, te traicionaches. Non, nunca. Nunca. Non, E o dis aparte que a boca ben grande. Nunca. Non. Levo editado desde o 2004 que empecé coa editorial, novos, reeditei libros da época anterior, que de meu pai, uns 100 títulos novos, non? Todos os que editei pensaba firmemente que contaban algo novo ao mundo, que é unha frase así que se di de un editor. Cando elixe un editor un libro novo para editar? Pois cando ese libro conta algo novo, distinto, de outra forma distinta ao que estuvera xa contado, non? Ensayo, poesía, rescate de clásicos ou algunha cousa. É dicir, hai xéneros que sí que non edito porque non me especialicei neles a editorial. A editorial non edita literatura infantil ou juvenil, non facemos libro de texto e non facemos novela contemporánea, non? Que son os tres grandes eixos do mundo da edición. Entonces, é moi arriesgado estar nese territorio alternativo que é onde nos movemos, non? No de clásicos contemporáneos, gastronomía, mellor con receitas tamén originais. Bueno, gastronomía tocaches algo, pero non era exactamente un libro de receitas. Claro, algún sí, pero de receitas, por exemplo, con estrugas. Con estrugas, eu lembro de estrugas, era maravilloso. Con amoras, por exemplo, de froitos silvestres. A idea é, errada ou non, é dicir, se as cifras nosas da editorial fosen mellores, diríache que a idea foi acertadísima. A idea vai renqueando, non? De facer unha editorial de temas alternativos que un pouco abrangan ou que canén o que é o eixo central da edición, que son eses outros, literatura infantil ou novela ou demais. Pero fuches fuxindo de grandes modas, e supoño que ás veces resistirse tamén costa. Por exemplo, do que lle chaman Little Chick ou algo así, daquela moda das novelas tipo Bridget Jones, que houve un boom que todas as editoriais sacaban a súa versión. Da novela negra danesa e pseudodanesa. E agora da pseudoerotismo, masoquismo literario, que tal. Ás veces é difícil pensar, pero se agora saco un libro de peto, porque moitas veces saco un libro de peto, vendo 6.000, bueno, teño solucionado o mes que ven. Eu non rexeitaría ningún bestseller se tuvera calidade. Claro. Eu creo que moitos, ou que gran parte, non teñen calidade. Eu leo todos os anos algún bestseller e só ler, a veces o que leva está no hit parade das listas de éxito. Estou lendo esta temporada O Inferno de Dan Brown e quedo asustado do inferno literario que é, porque é unha literatura moi ramplona, non hai unha soa metáfora. Vamos quedar de snobs, pero xa o Código da Vinci... Bueno, xa o Código da Vinci... O peor do Código da Vinci é que a xente creía que o que pasaba aí fora verdade, non? En este, bueno, o autor picou con uns datos sobre Dante, sobre Firenze, sobre Florencia, e vai artellando un guión dunha película de sobremesa de serie B dun domingo moi aburrido de tarde. Insisto, o Código da Vinci tamén iba por aí. E despois outra cousa, e xa me vou a meter en camisas de 11 varas, a triloxía Millennium necesitaba moito unha figura como a ti, a figura dun editor. Alguén que lle metera tixeira aqueles libros. Pois as prallas estiveron ateigadas hai un ano e dous deses tacos, deses ladrillos. Estiveron, e o terrible deste asunto que me contaba un día un libreiro é que hai moita xente que na súa vida lee ese ladrillo e non sigue lendo. Sí, sempre se creía que o importante era ler, sexa o que fose, pero ten que ser unha rede que atrape a outras lecturas. Se hai un lector que se queda aí e que non sigue lendo, pois non sirve de moito, claro, é un negocio puntual, certo? Falemos de libros interesantes, de libros alternativos. Podemos empezar, por exemplo, das novedades de Alvarellos por este. Cantares gallegos hoxe, unha lectura actualizada de Rosalía de Castro por Pilar García Negro.
non sei que foi aquí o primeiro ovo ou a galiña. Refírome, o proxecto era de Pilar, o proxecto era teu, e que Pilar é unha das grandes expertas en Rosalía. Ela chamounos e nos dixo antes deste ano se celebran os 150 anos da publicación en Vigo, en 1863, de Cantares Gallegos, que é o primeiro, Pilar chamalle o primeiro gran monumento da nosa literatura. Aquí empeza a literatura galega, non? É o primeiro libro escrito íntegramente en galego, e onde hai prosa en galego e poesía en galego, non? Entón, ela foi a quen nos chamou e nos dixo, teño este proxecto, interésavos? Nos dixemos que sí, claro, sabemos quen é Pilar, que sabe Pilar de Rosalía, que é moito, sobre todo, o punto de vista original que vai páxina a páxina tecendo sobre... É unha redescuberta, unha reinterpretación de quen foi Rosalía de Castro e que quixo decir con Cantares Gallegos. Claro, isto non é Cantares Gallegos, isto é un traballo sobre... Un ensayo sobre Cantares Gallegos. Eso é. Ten un público específico. Sí, claro. O público, é dicir, os docentes... Pero sí que é moi necesario, perdón que te interrumpa, sí que é moi necesario este tipo de publicacións porque é unha publicación para o momento e para o futuro. Sí, claro. Unha publicación a que poden botar man dentro duns anos os profesionais que necesiten dela. Sí, sobre todo para un pouco valeirar a Rosalía de Castro dos tópicos que se levan pousado como enormes lousas sobre ela, de que si era unha chorona no sentido sentimentaloide, de que si era unha romántica, unha costumista. Ela vai, hai un capítulo do libro amplo que se titula Un paseo polos adxectivos, non? E ela vai collendo cada definición de Rosalía que se foi facendo hasta agora e vai dicindo por que non foi eso Rosalía con versos de Cantares Gallegos para corroborar ese tema, non? Que ela foi feminista, que ela foi unha reivindicativa, unha poeta social, unha poeta que loitaba contra o patriarcado, é dicir, unha poeta que defendía as clases humildes, non? Todos esos argumentos os vai desgranando e convén que no futuro queden libros que conten esta realidade tamén. Non solamente os outros, a veces a literatura do sistema literario español nos foi levando a Rosalía a esa que sempre estaba chorando, que estaba como mística, subida a un pedestal, como sempre fora da realidade, non? É unha poeta combativa, moi combativa, non? A primeira que o fixo, ademais, non? A primeira que o fixo en galego. Entón, eso todo é o que Pilar García Negro, que leva xa 3 libros sobre a Rosalía escritos, este é o terceiro, pois o que deixa pousado nas páxinas desta obra. Cantares Gallegos hoxe, unha lectura actualizada de Rosalía de Castro de Pilar García Negro. Outro libro que sacachedes hai uns meses, e como hai tempo que non ves, tamén quería falar del, era o de El último amante de Marilyn. Digo, de unha muller moi coñecida aquí, como pode ser Rosalía de Castro, a unha figura internacional, un mito do que se falou todo, como é Marilyn Monroe, pois de repente Xavier Navaza, compañeiro del Correo Gallego, escribe unha biografía dos últimos días de Marilyn e non simplemente ca relación que ela ten con José Bolaños, que é un produtor galego, senón da xente que está ao redor dende tamén el Che Guevara, Fidel Castro ou, que a mí me chamou moita atención, Carlos Velo, que era un cineasta galego moi descoñecido. Moi coñecido de Xavier Navaza. Este libro ten unha fonte documental que é a de Carlos Velo e a de Luis Soto. Con eles pasou moitas horas Navaza. Carlos Velo faltalle, non sei se existe, o mellor estou metendo a pata, unha biografía. Non sei se existe unha, non sei se Miguel Anxo Fernández, o cineasta estudioso de Carballiño, ten feito algo sobre el. Se el non ten, pois penso que non, pero non sei tampouco, non sei. Porque Carlos Velo é unha figura moi descoñecida aquí en Galicia e que sería... Carlos Velo, por exemplo, que eu tive a sorte de coñecer a un irmán de Carlos Velo, e Carlos Velo foi o que lle pasou as formigas a Buñuel para un perro andaluz, por exemplo, porque ele era biólogo, creo, Carlos Velo. Sí, eso era de ciencias. Era de ciencias. E Carlos Velo foi quen lle moitas horas de conversa con Navaza, de retorno a Galicia Velo, pois lle contou que Marilyn tuvera durante 3 semanas en México, no ano 62, o ano que morreu, pouco antes de morrer Marilyn, o ano pasado se celebraron os 50 anos de este libro, tivera unha relación amorosa, unha parella que era de un descendente de lugueses de Burela, que era este Pepe Bolaños. Entón, a raíz de todos os datos que conseguiu contrastar Navaza, artellou este último amante de Marilyn, que é unha especie de novela coral, de novela non, porque é un ensayo real, baseado en todo en fontes reais, que el recrea a veces diálogos, como se fai en todo ese tipo de novelas históricas, non? E onde fala dos galegos que estuveron preto de grandes estrelas ou de a veces de xente de dudosa, a veces,
dudosa fama como Al Capone, que tamén fala efectivamente. Bueno, é dicir, hai Nixon anda polo medio Nixon tamén, porque un asesor de Nixon era un coruñés, Manolo Rodríguez, se non recordo mal. Entón, o que fai Navaza é artellar unha historia de galegos preto de grandes estrelas ou grandes personalidades ou xente famosa de Hollywood de daqueles anos, dos anos 30 aos 60. Entre eles vai o eixo, a columna vertebral do libro, é esa relación de Marilyn con Pepe Bolaños, e Pepe Bolaños sendo un neto, un descendente dos Bolaños da lá de Burela, bueno, un home que non quería saber nada de Galicia, e o propio Carlos Velo contáballe a Navaza, que lle decía a Bolaños, ti tes as raíces en Galicia, tes que ir alá, non? Bolaños morreu nos anos 90, foi director de cine, e demais, produtor, guionista, e el renegaba un pouco dos seus orixes, non? Tivo a oportunidade de achegarse, sendo mozo, a Marilyn. Marilyn estaba en México aqueles días de compras e demais, pasando por ali uns días de descanso, e esa relación é un pouco a que vai levando a historia deste libro, que é moi original. E hai fotos dos dous. Os dous foron xuntos á entrega dos Globos de Ouro en San Francisco, en Los Ángeles, no ano 62, e aí se ve a Pepe Bolaños con Marilyn, son as únicas fotos que hai deles xuntos, pero hai testimonios, sí. Quique, facemos un pequeno parón, seguimos a falar. Facemos un pequeno parón, seguimos co programa e despois remataremos a charla con Quique Alvarellos. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Xa levamos un tempo facendo esta sección, onde hai confianza da Asco. Un tempo bastante longo, Bastante. sí. Entón, hai días, como a hoxe, por exemplo, en que un lle di ao outro, hoxe falas ti. Pois, hoxe falas ti. Hoxe falas ti. Pois eu tampouco veño moi faladora, a ver o que sae. A ver o que sae. Malo será que polo menos non lle deixemos as ideas un pouquiño Sí, claras. bueno, esos son os mínimos, esos sempre, non? Pero hai días en que un está de máis rollo, normalmente son eu que ten máis rollo co outro. Bueno, pois hoxe comezamos con historia e logo seguimos con narrativa. Pero con historia, porque sempre que se di, empezamos con historia, xente, se non é novela histórica, dalle como medo, non? Non, isto en realidade é a historia de Galicia, de Anselmo López Carreira, e é unha obra que sae con afán divulgativo, porque o que fai o autor é, digamos, aglutinar un pouco textos de distintos historiadores para, bueno, un xeito, digamos, que de entender a nosa realidade actual a través da historia. E partindo da base eso de que como colle puntos de vista de distintos historiadores, pois sempre, digamos que é máis amplo a perspectiva. Di eso de o nacemento da moderna conciencia nacional galega no século XIX, é verdade que foi Antonte, non? E necesitamos aínda moito coller conciencia de quen somos. Historia de Galicia, de Anselmo López Carreira, e o que fai é iso, facer como un... Sí, está, xa te digo, que a idea de que sexa divulgativo, de que sirva para calquera que queiramos enterarnos un pouco do que é a nosa historia. Ten unha frase que aquí na contra que define perfectamente a idea deste libro, que di, se non entendemos como funciona o noso territorio, dificilmente poderemos convivir con el en armonía. Pois, Historia de Galicia, de Anselmo López Carreira. Continuamos con narrativa. Parece mentira, vou dicir, cun libro dun aspecto tan sinxelo, porque ás veces pásanos esos, falamos moitas veces, non, de hai libros que necesitamos que teñan unha apariencia ben bonita, que nos chama a atención, e de repente este ten como unha liña moi simple, con isto non quero dicir que sexa unha colección fea, pero de repente lees a sinopse da historia e pareceme preciosa a idea da historia. Bueno, vamos a decir primeiro que, porque xa non te lanzaches co libro e xa non me deixaches. Que me gustou, Mira, Mocidade, do autor sería destes libros, eu sigo de pesado, sería destes libros que eu vexo na libraría, leo a parte de atrás e mercaríao. Claro, mellor o velo así por diante, igual o pasabas por alto, pero... E ahora xa... Bueno, pois, neste caso, Mocidade, o autor ten xa, digo para aclarar, porque na portada solamente pon Mocidade, non? Pero se miramos dentro pon Escenas da vida de provincias 2, e que o autor ten un volume anterior que se titula Infancia. Infancia.
Neste caso, Mocidade está protagonizada pois, por un mozo que leva xa moitos anos pensando en fuxir da súa Suráfrica natal e ir a buscar un pouco pois, a aventura a Londres e pensa que estudiando matemáticas e poesía que xa tento solucionado, pero cando chega atopase ten unha con imaxe que... idealizada. Sí, demasiado romántica, diría eu, non dá... E cando chega, pois atopase con que realmente o único que fai é solamente se convirte en programador informático, non? Pero a pesar deso tenta buscar algo máis, non? Dicimos o de programador informático porque os programadores informáticos de repente dirán No, o que pasa que claro, partindo da base de que el decía que estudiaba poesía porque era o que claro, de podía, repente chega a Londres e adícase a unha cousa técnica ou, que non ten nada en principio que ver con el. Tamén leo outra parte da sinopse, di un retrato de loita dun home novo para atopar o seu camiño no mundo con tenrura, pero sen medias tintas. Este libro é de que ano? A traducción ao galego de agora, Do pero a obra creo que 2002, pero pareceme que está de total actualidade, non? Que podería, claro, ten 11 anos, pero podería ser perfectamente para agora mesmo. Pois, Mocidade, editado por Rinoceronte. E para rematar hoxe, pois traemos tamén narrativa, pero neste caso unha serie de relatos, creo que son 7 ou 8 relatos, se non me equivoco, de Luis Rey Núñez, titulado Días que non foron. Días que non foron é o título que aglutina a estes relatos que realmente pois amables non parecen. Non, e tampouco teñen moito, son totalmente distintos, é dicir, mira, un xornalista que levanta acta da peor das mareas negras, o un mozo que se convirte no cadi preferido daquel Franco que ia xogar ao Club de Golf da Zapateira, un escuro funcionario de xulgado, un montón de historias que lle propoñen ao lector o desafío de explorar un pouco a conducta humana. Claro. Ui, a conduta humana. Si nos poñemos a analizar a conduta humana, pois ao mellor isto é unha magnífica radiografía de Días que non foron, de Luis Rey Núñez, como dicía, ou como explicaba María, son varios relatos, non sabíamos en 6 ou 7, o Corvo de Chapa, mira os títulos. Aparte, os títulos son como menos un, pero mira, o Corvo de Chapapote, Báñate conmigo, teórica e práctica, a proba no Deportivo, con Franco na Zapateira, unha boda por poderes, hai un que se chama Coridón, e a lancha dos segredos sucios. Que bo é un bo título. Que bo te refires a que... Que bo é un bo título... Si buscas un bo título, si tes un bo título, claro, para enganchar antes de... Eu iríame rapidamente a lancha dos segredos sucios. A páxina 111 a ler a lancha dos segredos sucios e tamén a historia do Cádiz de Franco no Gol da Zapateira, no Club de Golf da Zapateira pode ter moita chicha. Luis Rey Núñez, Días que non foron, Mocidade, a historia deste rapaz surafricano que emigra a Londres buscando un soño que ao final ou no medio, non sabemos o final o que pasa, non é o que el pensa. Esta historia de Galicia divulgativa que, como dicía, se non entendemos como funciona o noso territorio, dificilmente podremos vivir en armonía con el. Moi interesantes, A ver para a semana. Seguro que magníficos. A ver. Dubidámoslos. Bueno, cada vez máis difícil, Sí, estos tres eran como... Estos eran máis contundentes, o mellor que outras veces, sí, e ás veces sabes tamén porque como neste caso non había libro infantil que sempre alixeiro ao final. un pouco ao final. Seguimos en que me fagas os... Sí, as probas aquelas. As probas dos doces. Dun libro de receitas de doces que ela promete, pero bueno, el non promete, vou pedir. Eso, aclaremos a cousa. Ata vindeira semana. E seguimos con Cultura en Santiago Sin. Pues yo he sido una gran lectora y uno de mis escritores preferidos es García Márquez. Y bueno, la verdad que justo ese cuento no lo tenía muy localizado, o sea, no tenía en la memoria Nena Conte, pero sí que estaba buscando el nombre y encontré este justo en la primera línea, Nena Conte. Y me sonó muy bien, muy dulce, muy musical, muy bonito. Y luego ya me acuerdo que leí el resto del cuento y dije, este es mi nombre.
Sí, sí que da miedo pensar que de pronto eres responsable de lo que mucha gente piense, ¿no? Cuando en el fondo lo único que yo hago son canciones y canciones que intentan rebuscar en mis propias emociones y en mis propias búsquedas. Yo no tengo las soluciones de muchas cosas, ¿no? Yo voy buscando y voy buscando respuestas, pero yo creo que todavía no he llegado a muchas, ¿no? Y sí que es verdad que, bueno, a lo largo de estos poquitos 5 o 6 años sí que me he encontrado con muchos momentos así de pararte a pensar y decir, madre mía, qué responsabilidad. Pero bueno, por lo menos que haya debate yo creo que está bien. Y yo creo que debemos escuchar, respetar y un poco las opiniones de los demás, o sea, no vamos a estar todos de acuerdo. Yo, así un ejemplo un poco tonto, ¿no? Pero recuerdo una vez que en casa estaba haciendo una pequeña reforma y entonces había un ruso que vino a casa, pues no sé qué estábamos haciendo, algo en la pared o en la electricidad que se había roto, y me decía él, decía, pues es que, dices que no todos tenemos el mismo cerebro, ni tenemos las mismas cosas en la cabeza, ¿no? Y yo pensaba, digo, joder, este hombre, en el fondo lo que me está queriendo decir es que cada uno mira la vida desde su óptica, y esa óptica depende de lo que te hayan enseñado de pequeño, tus propias gafas, ¿no? Lo que vayas adquiriendo a lo largo de la vida. Y yo creo que lo más importante es poder respetarlo, por lo menos, que mínimo. Sí, supongo que es una malformación desde el principio, claro, como al principio éramos dos, que luego sí que es verdad que detrás de Nena Conte siempre ha habido como un equipo de gente, pues una parte más estética, una parte más visual, otra parte más musical, otra parte más que es la que hace las canciones. Entonces sí que es verdad que yo desde el principio asumí que cada uno tenía su parcela, ¿no? Entonces sigo arrastrando supongo que esa dualidad, pero y hoy todavía, como sigue habiendo un equipo detrás de cada disco, pues sí que se me escapa el plural, pero en el fondo es como si yo fuera, por ejemplo, a hacer una película, iría con el nombre de Mike Meneses, pero todo lo que es música, pues es más el nombre de Nena Conte. Por ejemplo, a mí la gente me pregunta que si me molesta que me pregunten por Operación Triunfo. Yo creo que es verdad que entré como por la puerta más comercial, ¿no? Que es la televisión, la más popular. Gracias un poco a eso, sí que en las entrevistas al principio con el primer disco llamaba la atención que alguien que hubiera sido perdedora en un concurso de televisión hubiera conseguido autoeditar un primer disco y luego fichar por una multinacional. Pero a tu pregunta yo creo que todo va sumando, yo creo que es todo va generando un pozo, y sí que es verdad que a nivel de indie o no indie o comercial, yo lo que sé es que hago canciones comerciales con estribillos muy fáciles, muy catchy, que eso es un poco como mi carta de presentación, con lo que más llego yo a la gente. Y luego a partir de ahí sí que tengo una preocupación por la estética, por no venderse, entre comillas, siempre, ¿no? a cualquier cosa, ¿no? O sea, que las causas que uno asume pues son pensadas y son meditadas. Solo muerdo por ti es el título de La Nana, y quería titular todo este proyecto igual que La Nana para recordarme que había sido el disco que había cambiado, ¿no? mi vida. Y no sabía explicarte que tiene un hijo, es que hay que tenerlo para saberlo. Que no sé, es como... Tampoco es proyectarse, porque no son esos sentimientos como de, bueno, ahora sigo pero más joven, ¿no? No tiene nada que ver con eso, es como... Para mí fue como entender el amor de pronto. Sí, he estado muchas veces en Santiago, de hecho venir a Galicia para mí es un placer enorme, porque me encantan los paisajes, me gusta la gente, me gusta mucho cómo se come aquí.
y yo creo que he venido ya un montón de veces. No sé cómo se llama, pero hay un sitio que es un restaurante donde se comen unos berberechos buenísimos y un pulpo, entonces de hecho te tienes que como que recoger tú la mesa y ponerte tú el plato con manteles así de papel de cuadros, pero no sé cómo se llama, está por ahí, por las callecillas. E chegou o momento de dar un paseo polo plan comercial de Dental Macía. Ahora tu tarjeta Dental Macía te da más. Nuevas ventajas, múltiples descuentos. Plan comercial Dental Macía, solo porque queremos verte sonreír. En Puntadas de Marzo hilamos fino todo el año. Arreglos de ropa, mercería, confección a medida y una modista dispuesta a escuchar. Puntadas de Marzo, tu ropa eres tú. Puedes consultar todos los establecimientos comerciales asociados a nuestro plan en www.dentalmacia.com, porque cada vez somos más. Continuamos a falar con Quique Alvarellos, da editorial Alvarellos, sobre libros editados por eles e que teñen unha pinta estupenda. Falábamos del Último amante de Marilyn, que é un libro moi curioso sobre unha relación que tivo Marilyn Monroe cun produtor de orixe galega, e tamén é ben bonito este libro, Diarios de viaje, los itinerarios inéditos de América de 1952-1955, de Valentín Paz Andrade. Estas cousas non se fan, e a xente debería facelas, sexas Paz Andrade, que é un home recoñecido co Día das Letras Galegas do ano pasado, ou calquera, que Paz Andrade conta como é a historia desto. É delegado para América Latina da FAO, da Organización das Nacións Unidas para a Alimentación e Agricultura, e nese tempo... Mentre el facía as súas viaxes, hai que pensar quen era Valentín Paz Andrade. Era un home multidisciplinar. Non? Paz Andrade foi director de xornais nos anos 20, era abogado, non? Era escritor de narración, era poeta, era empresario. Foi un dos fundadores de Pescanova. Non? Entón, era un home que lle tocaba todos os paus, era quen de facer moitas cousas. Cando el viaxaba como corresponsal de temas pesqueiros da FAO, como ben dixeches, aproveitaba para tomar notas e para escribir as sensacións que lle producían os países que visitaba. Nos anos 50 visitou... Pero isto xa non se fai, isto... Non, bueno, hai o xénero diarístico ou das memorias personais, a mellor... Non, hoxe en día, a mellor, o mundo actual dos últimos 10, 20 anos impide levar este... Porque isto require un traballo moi metódico e de organización personal grande, non? Pero hoxe, como sempre, hai moitas horas mortas nos aeroportos, non? César Antonio Molina, estou pensando, é un home que un coruñés ilustre que é capaz de escribir uns tomos de memorias donde fai un pouco isto, é dicir, el recrea as viaxes que fai, ben cando estaba como director do Cervantes, como ministro de Cultura, ou agora como director da Casa del Lector de Madrid, do Matadero, el, se colles, ten 5 ou 6 tomos de viaxes feitos, non? Isto é unha cosa similar. O de Valentín Paz Andrade é unhos diarios que el fixo nos anos 50, mentre visitaba desde Canadá hasta Chile, visitaba comunidades donde iba a impartir cursos de economía pesqueira ou de industrias pesqueiras. Entón, aproveitaba e, como digo, pois guardou uns diarios que estiveron ata agora ocultos, hasta finais do ano pasado, ano que se dedicou a él, onde vai describindo todo o que vía no seu paso, as xentes, o que lle causaba curiosidade, non? E, sobre todo, hai unha especie de diario íntimo, onde él se nos vai abrindo como persoa a todos os mundos que ve. Hai unha parte mecanografiada, pero hai outra escrita moi manuscrita, sí. Quen achou estes diarios é unha estudiosa de Valentín Paz Andrade, Emilia García,
que é do Consello da Cultura Galega, unha historiadora do Consello da Cultura Galega, que revolvendo entre outros papéis, cando estaban preparando todo o material para o ano das letras de Paz Andrade, que foi o ano 2012, como dixemos, atopou nunhas carpetas estes diarios de viaxe, piña diarios, as carpetas soltas, inconexas a veces, non? Ela preparou unha edición coherente, cronolóxica, durante 4 anos, o todo o que escribiu, e no medio tamén incluímos moito aparato gráfico, como sempre facemos nesta colección Rescate, non? Postais que enviaba desde alá, fotografías del en eses países, non? Sobre todo a capítulos de México ou de Nova York son interesantísimos, como describe o Nova York dos anos 50, non? Manhattan e os barrios de New York, eso está... A verdade é que a edición é maravillosa, o que dicía Quique, non? A parte do propio texto, que sempre pode chamar a atención, vemos incluso aquí, por exemplo, anotaciones manuscritas, non sei se verá. Esos son folletos trípticos de Cuernavaca e de Tasco. Por certo, en Tasco é onde estivo Marilyn con Pepe Bolaños. Con Pepe Bolaños. Nos anos 60, uns anos despois. Son manuscritos del, anotacións que facía por riba dos trípticos. Vese que estes son os trípticos, non? E por riba, esta é a letra de Paz Andrade tomando anotacións. Tomando notas, eso é, que despois ao mellor volvía a refacer nun folio aparte, completaba o capítulo e demais. Este é o típico libro que lle encanta a xente, aos viaxeiros, os que queren viaxar no tempo tamén, porque está falando da América, de todo o continente americano dos anos 50, e fixemos unha edición cuidada para que sexa un libro desos que guste levar con unha man, combatir así tamén a digitalización. E fala un pouco de todo, non? Sí, non é un libro de economía pesqueira, ni moito menos, non é un libro técnico, pero sí fala de paisaxes, é un libro de antropoloxía, de socioloxía, e tamén é un diario íntimo, onde el fala do que sinte cando ve a todas estas xentes, aos pescadores do Golfo de México, a xente do sur de Chile, decir, bueno, vai describindo todos eses elementos humanos. Diarios de viaje, los itinerarios inéditos de América, 1952-1955, de Valentín Paz Andrade na colección Rescate de Alvarellos. E agora esta parte final da conversa de hoxe ímola centrar en unha persoa esquecida en un texto esquecido. Primeiro imos ca persoa esquecida que é Canitrot. E se dicimos Canitrot... Prudencio Canitrot, ninguén a un pontevedrés lle soará, porque a familia Canitrot está asentada e se asentouse en Pontevedra, pero a nivel de toda Galicia é un esquecido máis, un esquecido. Foi un home que morreu hai 100 anos agora, no 1913. Porque morreu moi novo, non? Con 30 anos, sí. Con 30 anos. E quen era este home? Pois este home era escritor, discípulo de Valle Inclán, amigo de Manuel Murguía, de Castelao, do grupo de galegos que vivían en Madrid a principios do século, que se estaban ali forxando, ou ben estudiando as súas carreiras ou iniciando as súas vidas ali. Foi o corrector da obra completa de Rosalía. De Rosalía de Castro, sí. E hoxe en día nin nos lembramos del. Non, este home que nos está ollando aí desde hai 102 ou 103 anos nesa fantástica e moi expresiva foto, ten un historiador aquí, un estudioso, un filólogo, que é Carlos Gegúndez López, que nos propuxo hai un par de anos rescatar a figura deste home para contar quen foi as xeracións actuais, porque as xeracións actuais dependen de moitos dos traballos e das iniciativas que este home puxo en Madrid en marcha en 1908, 9, 10, 11, naqueles anos. Xa seguindo que a mala sorte deste home é que foi esquecido dende a súa morte, porque foron 4 persoas ao enterro. Sí. Este home era moi popular, como Aurelio Aguirre, que despois, se dá tempo, o tocamos así por riba, era moi popular no seu tempo, un gran dinamizador cultural, escribía relato breve, organizaba exposicións de pintura de galegos en Madrid, o corrector de Rosalía que falabas, é dicir, estaba en plena fervenza cultural e social, pero cousas que pasan na vida foron 4 persoas ao enterro, unha delas seu irmão. Que mala vida, que mala morte, máis que mala vida, que mala morte. Desde aquela quedou esquecido e hoxe, gracias a xente como Carlos Gegúndez, pois rescata a súa historia. Este libro inclúe un ensaio breve, moi breve, un pouco unha fiestra ao que foi a vida del, e ao final de todo hai unha reunión de 10 relatos breves. Onde se ve un pouco o estilo do autor, son relatos dos mellores, moitos premiados na súa época, a principios do século pasado, como decimos,
son, bueno, nese estilo a veces vallinclaniano, por darlle así algunha referencia, non? E tamén aí, o libro tamén incluye un montón de fotografías, de documentos da época, manuscritos, cartas que se enviaron entre Murguía e Canitrot, entre Castelao e Canitrot, bueno, pues todo eso configura este ensayo. Hai que devolverlle a Canitrot o lugar que lle corresponde e para eso hai que marcar este libro de Alvarellos. Canitrot, 100 anos de esquecemento, que remataron con esta publicación. E Aurelio Aguirre, que ti defines como o gran poeta compostelán. Sí, Aurelio Aguirre, falando de esquecidos, non? A lista podería encabezar a Aurelio Aguirre. Aurelio Aguirre morreu en 1858, con 25 anos, na praia de San Amaro da Coruña. Con 25 anos. Sí. E nacera en 1833 en Santiago, na Rúa do Vilar, onde hoxe está a Fundación Torrente Ballester. Había unha casa aí, no número 4 daquela, cambiou a numeración. Que non me saen as contas, dixeches malos anos. 1833 naceu, 1858. Ah, 1858. Igual entendín cheu, porque quedei co 58 e digo, non me sale claro. Vale, antes do século XX. Eso, estamos falando do Rexurdimento. Ele era amigo, foi amigo íntimo, incluso algúns escritores posteriormente dixeron que había unha relación amorosa entre Rosalía de Castro e Aurelio Aguirre. Aurelio Aguirre, Rosalía, Pondal, Curro son os grandes autores do Rexurdimento, non? Aurelio Aguirre morreu moi novo e só deixou escritos uns 70 poemas, non? Deses 70 poemas se coñecían hasta agora 40 e pico, 50, e nos encontramos, gracias ás informacións de Ramón Torrado e de algún outro estudioso, un manuscrito no Museo de Pontevedra de poemas novos que non se coñecían de Aurelio Aguirre de 1857 datados, non? Entón estamos nunha plena campaña de recuperación de o que creemos que era o poeta máis laureado daquel tempo, en Santiago, e que para nós e para os estudiosos é considerado como o gran poeta e o gran esquecido tamén de Compostela. Non, e sobre todo con un número tan pequeno de publicacións a topar, se había 40 e poucos, a topar 30 deberon de ser. Sí, 30 novos. Están agora contactamos con dous especialistas, un Xurxo Martínez, que é un filólogo vigués, que está facendo a parte histórica, estudiándoa. O libro sairá despois do verán, non? Olivia Rodríguez, que é a directora da colección Rescate Nosa, está facendo a edición crítica, comparando versións de poemas. O que queremos é que saia unha edición, que ademais vai a contar coa axuda do Consorcio de Santiago, vai ser unha coedición entre o Consorcio e nós, para outubro, esperamos tela fora, de toda a poesía, da poesía completa de Aurelio Aguirre, a partir deste manuscrito, que non dixen como se titulaba, puxolle título o propio autor, Recuerdos de Agosto. Ah, é o título que lle puxo o propio autor, Recuerdos de Agosto. Recuerdos de Agosto. E en este manuscrito hai, por exemplo, trouxen un brevísimo poema moi curioso, moi simpático. Pero eso case é unha primicia. Sí, este poema inédito e en público, en televisión nunca se leu hasta agora, non? E titúlase Improvisación. E son 10 versos, simplemente. Si medito, seré a poco loco. Si deste mundo hago aprecio, necio. Y si la razón me olvida, suicida. Por eso hago de la vida un dilatado festín, porque si no, seré, al fin, loco, necio o suicida. Y eso estará en ese... Eso estará neste libro. Nese libro, Recuerdos de Agosto. Recuerdos de Agosto. Este é un libro que escribiu Aurelio Aguirre en Vigo, no verán de 1857, un ano antes de morrer, porque fora expulsado de Santiago despois do brindis de Conxo, que se celebrou o 2 de marzo de 1856. Xa para rematar, contanos esa historia, porque a mí pareceme fascinante. Por que o expulsaron de Compostela nese momento por algo que hoxendía incluso se vería como un piropo? No brindis de Conxo, que é un gran poema, hoxe tamén bastante descoñecido, que empeza dicindo: Sol de la libertad, tu lumbre dame, deja que el fuego que en tu rayo brilla, mi castellano corazón se inflame. Bueno, e ese brindis de Conxo, hai un momento no medio do poema que di que Xesús era fillo dun humilde carpinteiro, non? Ese verso costoulle a Aurelio Aguirre un exilio, unha expulsión de Santiago, porque as autoridades competentes do momento, eclesiais, político-eclesiais, pois consideraron que eso era unha blasfemia, non? Decir que Xesús era fillo dun humilde carpinteiro. Entón tivo que marcharse daqui. Grazas a Deus como cambiaron os tempos. Cambiaron moitos tempos, non? Santiago daquela era unha cidade, bueno, onde se pousaban grandes lousas, non?
Hoxe penso que algo menos, un pouco máis permeable a todo o demais. E el tivo que marchar para Tivo que marchar a Vigo. E ali escribiu este poemario que descubrimos e que despois do verán poñeremos en circulación e presentaremos a Santiago. Quique, moitísimas grazas, como sempre, por vir ata aquí e por... Ao final, contigo é falar un pouco tamén de historia, descubrir grandes... Nesa colección que vos tedes tan ben titulada que Rescate, moitas veces rescatar eses textos, esas persoas que están esquecidas e que merecen recuperar o seu... Son anacos de historia tamén perdidos, coas súas persoas detrás, non? Moitísimas grazas. A ti, como sempre. Nos marchamos. Unha recomendación, visiten a páxina de Alvarellos Editora, porque ler non é caro, aparte dos libros que teñen, das novidades, das publicacións. Por exemplo, na páxina de Alvarellos, estou a lembrarme, hai un apartado de outlet, onde se poden atopar libros dende prezos, a verdade, axeitados para todos os petos. Moitos dos libros dos que falamos hoxe realmente son ben baratos para todo o benestar e todo o que nos van a aportar. Nos marchamos, estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.